Imos comezar, entón, a sesión extraordinaria. O primeiro punto de orden do día é o debate en torno ás xestións levadas a cabo polos concelleiros delegados do Goberno Municipal de Rianxo para a presentación e, de ser o caso, a aprobación do Orzamento Municipal do 2020, así como das circunstancias que motivaron o cambio de criterio e a renuncia a presentar as contas. Os concelleiros integrantes dos grupos municipais de Rianxo en Común, Partido Popular e Cidadáns presentan a título individual en data do 12 de agosto de 2020 con registro de entrada 2693 a solicitude de convocatoria de pleno extraordinario para tratar o seguinte punto na orde do día, que é o que acabo de ler, este debate en torno ás xestións levadas a cabo polos concelleiros do Goberno para a presentación e aprobación do Orzamento 2020 ou as circunstancias que motivaron o cambio de criterio e renuncia a presentar as contas. Consta a autorización presentada polos solicitantes mencionados para acumular o citado punto de orden do día no pleno extraordinario en aplicación do previsto no artigo 46.2 da Lei de Bases de Réxime Local. Ben, un pouco, vou facer unha pequena intervención da alcaldía que de alguma maneira abre o debate, o turno de debate e dá conta das razóns do grupo de goberno a toma de decisión. Basicamente, en primeiro lugar, é unha decisión técnica tomada diante do traballo conxunto do equipo de goberno, o grupo de goberno e o equipo de intervención municipal. Basicamente, como primeiro elemento para analizar e debater, tomemos en conta a existencia dunha cantidade importante de pagos a provedores pendentes que, tras analizalo con intervención, levounos a tomar esa decisión de prorrogar o orzamento do ano anterior, ano 2019, aprobado en outubro do 2019, tras unha primeira presentación e non aprobación polo Pleno no mes de maio do mesmo ano. Na xunta de portavoces que tivemos, desde un primeiro momento, sempre manifestamos como unha das prioridades que puxemos sobre a mesa centrar os primeiros e principais esforzos no pago das débedas pendentes do ano anterior, ao que lle dedicamos xa parte do pos do ano pasado, gastos correntes do pos adicional e incluso tamén do remanente disponible. Os puntos que hoxe continúan na orde do día, neste mesmo pleno, van nesa dirección, que é corrixir a débeda existente e liberar no posible o que son os gastos a provedores para que un futuro orzamento vaya o máis limpo posible. Desde esa premisa de pago a provedores, quixemos buscar que o orzamento do ano vindeiro e aprazando a presentación de contas deste ano estea libre no máis alto posible de débeda corrente de anos anteriores, o que levará que sexa posible reforzar con certa solvencia as diferentes actuacións da área, buscar que leven cada unha das áreas a menor carga posible de gastos e que permitan ir o día nos pagos. Outros puntos que teñen que ver tamén co que hoxe se adopta tamén é a mellora na xestión dese gasto, non? O seja, que por un lado buscamos que o orzamento non teña lastres, o orzamento que se presente e que esperamos tamén presentar daqui a finais de ano para entrada en vigor a principios do ano 21, que leve un control de gasto e que, como decía no que acabo de argumentar, leve a menor carga posible de gastos de anos anteriores para que poidan manexar con certa solvencia, coherencia e incluso tamén promover actuacións que non se están acometendo ou non se están cometendo na medida que sería desexable nalgúna das áreas. Neste mesmo camiño, como digo, se está reforzando e é un dos puntos tamén de control de gasto a exixencia dunha proposta previa de gastos. Queremos evitar, evidentemente, a situación que se deu neste último ano de acumulación de gasto previo. E creemos que con ese reforzo do control do gasto garantiremos un orzamento mellorado que pode entrar en vigor no comezo do ano 21 para o que xa se encomendou os servicios técnicos de cada unha das áreas e económicos para que presenten un avance antes de finais de ano que poida ser negociado cos grupos de oposición. Esa proposta técnica partirá, evidentemente, dunha proposta existente, porque
desde, e apuntaba antes o concelleiro de Facenda, desde prácticamente decembro do ano pasado manexábase xa unha preproposta con traballo feito en cada unha das áreas. As achegas dos diferentes departamentos foron chegando, pero, como dicía antes, tiñan un hándicap ou unha eiva, que era a existencia dunha débeda anterior que lastraba a proposta hasta facela pois insuficiente. Daí que, tras análise coa intervención, se tomou a decisión da prórroga dos actuais orzamentos, unha prórroga que evidentemente ia ser coñecedores neste mesmo pleno, que ia ser levada á Comisión Informativa de Facenda pertinente, onde se preveía coa convocatoria deste pleno pois o debate sobre a decisión tomada. A proposta completa presentada de orzamentos polas diferentes áreas traballada é un bo punto de partida, ao que se unirá tamén pois o traballo que poida facer o Servicio de Tesourería de coñecer tamén a previsión de ingresos e medidas tamén de control do gasto. A idea é, como sempre, buscar un orzamento realista, o máis coherente e responsable, tamén acorde co escenario actual. Creemos tamén que non faríamos moito servizo á veciñanza se caíramos no erro de levar unhas contas insuficientes xa de partida, polo que creemos que esta decisión, seguramente máis polémica no político, é realista desde o punto de vista das contas presentadas e creemos que tamén é máis responsable. Con todo iso, a prórroga dos orzamentos entendemos tampouco vai impedir que se asuman compromisos coas axudas sociais expresadas na Xunta de Portavoces para a educación, coa partida existente, nin con algunha outra que poida acumularse, tampouco con axudas ao comercio previstas, como é incorporar pola nosa parte o programa PEL reactiva da Diputación, que permitirá mobilizar para as PEMES de Rianxo máis de 162.000 euros de Deputación e concellos. Tería o orzamento prorrogado, buscaría tamén iso, ou buscar a partida necesaria para responder a unha proposta que virá nun vindeiro pleno de incorporación a este programa que permite, como decía antes, chegar a máis de 162.000 euros con destino á pequena empresa de Rianxo. Nin tampouco vai facer o orzamento permitirnos anular os 2 obradeiros de emprego, un que está en marcha, nin tampouco o vindeiro que está concedido e que se prevé a súa posta en formación. É dicir, hai unha aposta tamén polo emprego. Con estes 2 obradoiros de emprego, o actual e o que está concedido para setembro, chegamos casi a 40 contratacións entre desempregados e persoal de dirección. Tampouco o orzamento prorrogado vai impedir que se acometan determinados investimentos en diferentes actuacións de saneamento e abastecemento, melloras en accesibilidade de locais municipais, equipamentos educativos, varios asfaltados, que si contan xa con orzamento do POS e municipal para a súa licitación. Por lo tanto, entendíamos, antes de abrir o turno, que efectivamente estamos diante dunha proposta de prórroga de orzamentos, ainda que non é o elemento de debate ou de votación dos puntos, pero sí que a nosa pretensión era dar esta explicación no pleno onde tomábamos a decisión de ir a un recoñecemento extrajudicial dun lote de facturas importantes no recoñecemento extrajudicial que vai ser obxecto dun debate posterior, pero que para nós sempre foi a prioridade de argumentos que teñen aparecido tamén noutros plenos ou noutras intervencións ou noutros órganos de goberno que pudera ser a Xunta de Portavoces, que o gasto existente de pago a provedores que era tamén unha decisión que ia na dirección correcta para tamén sair ao tempo de crise ou ao tempo de situación económica xeralizada e xerada a través do COVID. Creíamos que os
pagos que temos que facer son a pequenos proveedores, son sobre todo a proveedores do Concello. Hai algunha que evidentemente non son proveedores estrictamente do Concello, pero sí que entendemos que deixando a cero no posible, sin recurrir a crédito, co propio remanente que poida haber ou os cartos que poidan existir na Tesourería Municipal, que polo de agora é o escenario que estamos barallando, que coa liquidez propia do Concello se faga a amortización de todos eses gastos precedentes do 2019, que daqui a 2-3 meses poidamos pagar todo o debido do ano 2019 e presentemos unhas propostas de orzamentos que vayan liberadas de toda esa carga adevedada de anos anteriores. E esa é un pouquinho a explicación que temos. Vamos a abrir un turno de intervencións e despois poderemos volver a replicar ou volver a analizar a decisión que así se tomou. Entón, vou dar a palabra aos grupos que pedistes o debate. Vexo que non está a voceira de Cidadáns, polo tanto, voceiro de Rianxo en Común. Gracias, alcalde. Pois, bueno, na nosa opinión é insólito, é incomprensible, é irresponsable tamén, é tremendamente perxudicial para os intereses da veciñanza de Rianxo que un goberno cunha ampla maioría renuncie nun momento tan excepcional como o que estamos atravesando a traballar nunhas contas axeitadas e adaptadas a esta situación que nos tocou vivir. Dixémoslle fai uns meses, cando debatimos tamén a aprobación dun crédito extrajudicial a aprobación dun recoñecemento extrajudicial de crédito, que vostedes nos sorprendían continuamente coas súas ocorrencias e pasividade, e pronosticábamos que seguramente nos seguirían sorprendendo. Temos que decir que seguramente non estivemos acertados co verbo. Vostedes xa non sorprenden a ninguén, se cadra decepcionan hoxe a moitos e a moitas. Fai hoxe 113 días que se celebrou a primeira xunta de portavoces para tratar as medidas propostas polos distintos grupos políticos que formábamos parte da corporación, para a dinamización social e apoio daquelas persoas que máis estaban padecendo as consecuencias económicas e sanitarias da crise provocada polo coronavirus. Recriminábamoslle daquela que a dita xuntanza chegaba tarde, case 2 meses despois de que fora declarado o estado de alarma no Estado español. Mas, en todo caso, a xunta de portavoces celebrouse e os diferentes grupos poidamos expoñer nela as nosas propostas. Tendo en conta as medidas aportadas polos grupos, entre as que había bastantes aspectos en común, por certo, e tendo en conta a vontade propositiva e colaborativa manifestada por todos os grupos, ao noso entender, dábanse as circunstancias para poder traballar nun acordo marco que tivera como finalidade a recuperación económica e social do noso municipio. Esta visión debeu de ser compartida tamén polo Goberno, ou iso pensábamos daquela, pois volvéronos a convocar a unha xunta de portavoces que se celebrou o xoves día 14 de maio. Desta xuntanza, entre outras cousas, saíu o acordo para a creación dunha liña de axudas para a implantación de medidas de seguridade nos establecementos comerciais de Rianxo, unha liña de axudas con cargo a unha partida orzamentaria de 40.000 euros. Este acordo mesmo foi publicado por diversos medios de comunicación, como por exemplo o xornal El Correo Gallego, o cal o día 16 de maio titulaba Rianxo otorga hasta 500 euros a cada comercio para blindarse ante el COVID-19. Celebrouse unha nova xunta de portavoces o luns 25 de maio e outra máis un mes despois, o día 30 de xuño. Nesta última, tratouse, ademais de outros asuntos, a ampliación das axudas que anualmente se convocan para a adquisición de material escolar para que se puideran destinar tamén á adquisición de dispositivos electrónicos. Como non podía ser de outro xeito, esta medida, ao igual que a mencionada con anterioridade, tamén estaba supeditada á aprobación dun orzamento que incorporara unha partida orzamentaria para tal fin. Nesa xuntanza falamos tamén dunha liña de axudas para a conciliación destinada ás familias con nenos e nenas de ata 12 anos de idade. Unha liña de axudas para a que se reservarían 20.000 euros do orzamento pendente de aprobar. Esa do 30 de xuño foi a última xunta de portavoces que se celebrou. Nela, díxosenos que sería no pleno ordinario do mes de xullo, se non antes, cando se debatiría no pleno e se aprobaría, de ser o caso, o orzamento para o ano 2020. Díxosenos tamén que, ademais diso, a proposta de orzamento sería avaliada polos grupos da oposición
nunha nova xunta de portavoces, seguindo a liña que se viña mantendo nas semanas previas. Nada máis lonxe. No pleno ordinario do pasado mes de xullo, logo de que preguntáramos por esta cuestión, ante a falta de novas noticias dende a última xunta de portavoces, a Conselleira de Comercio e Desenvolvemento Económico díxonos que o Goberno finalmente renunciaba a presentar unha proposta de orzamentos para este ano. A propia decisión en sí, no contexto no que se produce e a maneira na que foi comunicada, pon de manifesto varias cuestións. Por un lado, a deslealdade do Goberno cara aos grupos da oposición, en particular cara ao que eu represento. A falta de coherencia do propio Goberno que se manifesta en continuos bandazos e na ausencia dun proxecto político para o noso municipio. E pon de manifesto tamén unha temeraria irresponsabilidade ao renunciar a traballar nese proxecto político a curto e medio prazo que o orzamento representa, a pesar da conxuntura e da situación que están vivindo moitos dos nosos veciños e veciñas. Falta de lealtade do Goberno cara á oposición, pois a pesar de que se viña realizando un importante traballo de maneira conxunta, enterámonos da súa decisión de non presentar o orzamento porque preguntamos, e non recibimos ningunha xustificación sobre iso ata o día de hoxe. Para o que tivemos que solicitar a convocatoria dun pleno extraordinario con arreglo ao establecido nos artigos 46.2 letra A da Lei 7/1985 de 2 de abril reguladora das bases do réxime local e o artigo 78.2 do Real Decreto 2568 de 1986 do 28 de novembro, polo que se aproba o Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das entidades locais. Normalmente, exíxenos lealtade á oposición. Porén, o certo é que a atitude de Rianxo en Común na oposición foi sempre propositiva e no ano que levamos de legislatura tendemos a man en máis de unha ocasión coa finalidade de tratar de desbloquear diferentes cuestións. Ademais, como non podía ser de outra maneira, dende o minuto 1, dende que se declarou o estado de alarma no Estado español, puxémonos a disposición do Goberno para o que fixera falta e propuxemos diferentes medidas para tratar de atallar a situación que estábamos atravesando. Fixámolo primeiro a través dos medios que tiñamos á nosa disposición, pois en Rianxo, a diferencia de outros moitos municipios da nosa contorna, non se constituíu unha comisión de seguimento da pandemia na que a oposición tivera voz. Fixámolo máis tarde nesas xuntas de portavoces ás que antes me refería, e nas que, como comentei, nun ambiente de cortesía e de vontade colaborativa, se avanzou bastante na adopción de diferentes acordos. Na nosa opinión, é dese xeito e non de outro como é necesario afrontar a situación de incertidume que estamos atravesando, con traballo conxunto e con grandes acordos, pois ninguén está en posesión da verdade absoluta nin coñece a receita para combater as problemáticas que esta situación tan excepcional está plantexando. Vostedes, no canto de impulsar e dinamizar ese traballo conxunto e eses acordos marcos, fixeron todo o contrario, dinamitaron os foros de debate ao traballo e puxeron terra de por medio cando se produciu un mínimo achegamento. Ademais, aínda cando soubemos da súa decisión de non presentar unha proposta de orzamento, volvémosles a tender a man co obxectivo de que rectificaran. Ofrecémonos a traballar e a sacar adiante un orzamento que atendera as necesidades do noso municipio, para o cal, na nosa opinión, debería contar coas seguintes liñas estratégicas. Por un lado, aumentar o investimento nas parroquias, o que se debía traducir en 3 eixos de actuación: a rexeneración e mellora dos camiños e pistas de titularidade municipal, a sustitución dos colectores de recollida do lixo que están en mal estado, así como o aumento dos colectores destinados á reciclaxe, e, por último, impulsar unha liña de axudas para que os propietarios de fincas cultivadas poidan instalar dispositivos e medidas de prevención contra os ataques do xabaril. Outra das liñas estratégicas que debe contar ese orzamento é a inmediata posta en marcha dun programa de axudas directas a autónomos e PEMES. Axudas de 950 euros para os afectados polo peche de establecementos dispostos no Real Decreto 465/2020 do 17 de marzo e de 500 euros para aqueles que non se viran afectados polo peche decretado, mas que acreditaron unha reducción da facturación do 75% ou maior. Esas contías aumentaríanse en 300 euros no caso de que se tivera un mínimo de 4 traballadores e en 150 euros no caso de que se tivera un mínimo de 6. Por último, a terceira liña estratégica que debía contar ese orzamento no que nós estaríamos dispostos a colaborar e a buscar os apoios necesarios para que se irá adiante sería o de apoio ás familias. Como xa foi comentado, a posta en funcionamento das actuacións acordadas na Xunta de Portavoces e que xa mencionei con anterioridade. Axudas destinadas á adquisición de dispositivos electrónicos, material escolar e roupa e material deportivo para o alumnado de educación infantil e ensino obrigatorio,
É un sistema municipal de bonos para facilitar a conciliación para familias con nenos e nenas de ata 12 anos de idade. Unha vez máis, recibimos a calada por resposta. Aínda están a tempo de rectificar, fáganno e asuman a súa responsabilidade. Dicía tamén que a súa decisión de renunciar a presentar un orzamento pon de manifesto a falta de coherencia do propio goberno e os volantazos que dá en cuestións tan importantes como a que estamos tratando. En outubro do ano pasado, a uns 60 días para que rematara o ano, debatemos neste salón de plenos a proposta de orzamento de goberno para o ano 2019. Daquela, o conselleiro de Facenda preguntábase por que se facía necesario aprobar un orzamento aínda que fora tan tarde. El mesmo ilustrábanos argumentando que os orzamentos marcan obxectivos, finalidades e regulan a actividade económica. Ter orzamentos facilita o procedimento de gasto e a xestión económica e, polo tanto, dicía o conselleiro, aínda que se aproben a destempo, isto é bo. E engadía que o orzamento prorrogado ten as limitacións de execución. Aprobar un novo facilita que se atendan as necesidades económicas importantes do Consello. Tendo en conta a situación que estamos atravesando e tendo en conta tamén o recoñecemento extrajudicial de crédito que previsiblemente se aprobará máis tarde, imagínense o importante que resulta na actualidade regular o procedimento de gasto e facerlle fronte ás necesidades económicas do Consello. Pois ben, a conselleira de Comercio non debe de estar moi de acordo coa afirmación do seu compañeiro do Goberno, pois no pleno do pasado mes de xullo díxonos que a estas alturas de ano tiña máis sentido traballar nun orzamento para o ano 2021 que aprobar un para o 2020. Aínda que o certo é que ela, e o grupo ao que representa, votou a favor do orzamento presentado en outubro do ano pasado, e daquela tamén se comprometeu a comezar a traballar nun proxecto de orzamento para o ano 2020. Votou a favor da proposta presentada en outubro, aínda que agora a de xullo se lle fai tarde, e antes votar en contra do presentado en maio, aínda que, como se dixo aquí, era prácticamente idéntico ao que finalmente se aprobou. Semella que pesan máis as dedicacións exclusivas que a coherencia. E, por último, a súa decisión de non presentar un orzamento pon de manifesto unha pasividade e unha irresponsabilidade pasmosa e temeraria. En febreiro de 2020, en Rianxo había 620 persoas en paro, 13 menos que no mes de xaneiro. En marzo, coa chegada da pandemia e a declaración do estado de alarma, o número de persoas en paro incrementouse en 68, en abril en 138, e entre os 2 meses suman un total de 207 persoas. Xa en maio, finalizado o estado de alarma, o número de persoas en paro en Rianxo descendeu en 24, en xullo en 56 e en agosto a cifra volveu a diminuir en 103 persoas. A pesar deste descenso dos últimos meses, hoxe aínda hai máis persoas en paro que antes da declaración do estado de alarma e probablemente, cando finalicen os contratos vinculados á época estival, estas cifras volvan a repuntar. Estes datos foron publicados pola Consellería de Economía e compre recordar que non contemplan as persoas que se viron afectadas por un ERTE. Carecemos a día de hoxe de outros indicadores para medir con detalle o impacto da crise do coronavirus na mediana e pequena economía de Rianxo. Porén, coido que a ninguén se lle escapa que nun concello como o noso, cunha economía fundamentalmente dependente do sector servizos e no que moitas familias dependen tomar as consecuencias económicas da pandemia, foron moi negativas. Dentro do sector servizos, o pequeno comercio e a hostalería merecen unha especial mención, pois estes subsectores veñen sufrindo nos últimos anos unha situación precaria e cada vez eran máis os establecementos que pechaban. Neste contexto de partida, a incidencia da crise do coronavirus para moitos deles e, polo tanto, para o conxunto da nosa economía foi e será desastrosa. Se a todo iso lle sumamos a necesidades de conciliación, a incertidume do futuro inmediato e a precariedade que moitos vemos a medio prazo e que pon en xaque as nosas posibilidades de desenvolver un proxecto vital propio e digno, resulta evidente que o compromiso das administracións, así como os dos representantes políticos, ten que ser absoluto e ten que estar á altura das circunstancias. Vivimos unha situación tremendamente excepcional, polo que a resposta do Consello e particularmente do Goberno Municipal ten que ser tamén excepcional, aínda dentro das súas competencias. Porén, o excepcional ten que ter sustento nun proxecto político a curto e medio prazo, que non conseguimos atisbar por ningures. Un proxecto político artellado co traballo conxunto e comprometido coa defensa dos nosos sectores productivos e coa protección social dos que máis dificultades están atravesando. Non é o momento de poñerse de perfil. Insisto, rectifiquen e asumen as súas consecuencias. Nada máis. A verdade que non moito máis do que añadeu o compañeiro Julián, simplemente con un pouco de sorte, a ver se para o 21 temos os presupostos do 2022, nada máis.
Gracias. Bueno, eu, no relato que el fixo pormenorizado de todos os movimentos, a mí gustaríame que a xente se soubera, se nos está escoitando alguén, se non cando nos escoiten, que os orzamentos son un proxecto estimado que se fai ou debería de facerse a finales dun exercicio para que marque as liñas de actuación do seguinte exercicio. Bueno, usted di que aí o noso grupo fixo un pouco de contradición, primeiro dicía unha cousa e depois outra, respecto da aprobación dos orzamentos do ano pasado, en outubro de 2019, que, bueno, foran presentados en maio, nos consideramos naquele momento que non era a hora de apoialos, entendíamos que houbera unha liña de actuacións que recollía ese proxecto, entonces apoiámoslo. Eu non recordo que non mirei a grabación, pero eu fago referencia sempre a que me parece que hai que intentar por todos os medios técnicos, hai que ter en conta que na oposición nós xa decíamos que, bueno, cando se levaba, eu sei que recoñecía que o grupo de goberno que está gobernando nese momento non está dicindo, non dándolle patas aos asuntos, é que na área de intervención, que é o que leva o peso máis maior da elaboración dos orzamentos, pois eu xa dicía nos últimos, non sei cantos anos dixen que necesitaban, entre área de Secretaría de Intervención, que necesitaban unha peza máis para que iso pudera ir un pouco máis, porque recoñecía e calificaba de caldeira dunha empresa que é o Concello, que se aí vai con un ritmo bo, pois os gastos que podan aparecer en distintas áreas que teñen que pasar por a retención de créditos, se hai, e se non, se nesa partida, pois, para esa nova gasto que se propón, pois non hai, pero ten para outra cousa, e pode prescindir, é dicir, temos que entrar nesa dinámica, porque aquí non hai unha bolsa que se autoenche de recursos, sabemos onde ven os recursos, e os recursos son limitados. E respecto dos orzamentos prorrogados, é verdade que, non che dan a liña de actuación, nin podes ter contempladas partidas destinadas ao que nos pasou con isto da COVID, que nadie pensaba que pudéramos estar nin padecer o que estamos a padecer. Entonces, parecenos que o máis realista é asesorados por a opinión técnica do Servicio de Intervención, que levaban traballado, porque realmente levábase traballado, non é que se empezara a traballar agora. Veuse que, despois de elaborar o orzamento, de facer unha partida que recoñeza, porque nos parece un obxectivo, creo que é o obxectivo de todos pagarlle as facturas que temos atrasadas, entón pareceunos que, despois de todo eso, con esa enerxía que teníamos que ter gastado, pois ao mellor non tiñamos moito máis que facer. E todas esas necesidades que usted di que temos, pola situación na que vivimos e todo, pois podémosla facer, porque facemos cambio. O caso é que haxa nas partidas recursos. Entón, vamos aportando o que realmente nos fai falta. Eu creo que, dende a nosa parte, nunca despreciamos as aportacións que poda facer dende a oposición. Sempre manifestamos, ou eu personalmente manifestei, que a mí dábame igual de quen era a idea máis interesante. Importábame que se pudera plasmar e que fora bo para Rianxo. Eu non sei se teño moito máis que decir, pero eu creo que somos consecuentes co discurso. Sempre dixemos que tiñamos que facer, na medida do posible, unha contención do gasto, porque iso garantizaría que, cando se manda a facer o gasto e esa factura chega ao Concello, pois esa factura terá con que afrontar o seu pagamento. Parece-nos responsable cumprir o obxectivo que é facer o coñecemento das facturas para que a xente poda cobrar canto antes. O procedimento do pago das facturas é moito máis rápido, porque se o aprobáramos dentro do proxecto de orzamento tiña que ter un prazo de publicación, e isto non pasa no recoñecemento extraoficial, creo. Entón, parecenos importante tamén decir que, aproveitando o traballo que se fixo na elaboración do orzamento 2020, que non foi adiante, pois aproveitalo e preparar xa e traballar xa, e desta vez sí, haxa un orzamento 2021 a 1 de xaneiro de 2021, a poder ser, e senón nos primeiros meses. Nada máis. Primeiro, recoller os compromisos que tanto o alcalde
como a nosa primeira teniente de alcalde, Carmen, fai de traballar para ter os orzamentos de 2021 efectivamente a primeiros de 2021 e con eso tamén cumplir un pouco a expectativa que propuso o representante portavoz do Partido Popular e tamén as demandas que se están facendo por parte de Rianxo en Común. Eu, de todas maneiras, quería observar algo que eu creo que é importante, non? Non se pode decir que damos a man, que somos propositivos e estar insultando seguido. Eso é imposible. Non pode ser decir estamos vos axudando porque sodes uns irresponsables. Estamos vos axudando porque sodes uns incompetentes. Eso non é linguaxe. Si vostede quere decir estamos axudando, díganos, efectivamente, según usted os erros que temos, nós valoramos con usted e intentamos resolvelos. Non é leal que usted reitere cando aquí a primeira teniente de alcalde estuvo como alcalde, como alcaldesa, e como tal alcalde dixo que os orzamentos se iban a prorrogar, que usted reiteradamente non recoñeza que a Carmen era alcalde, non era a concelleira de Comercio naquel momento, era a alcaldesa, súa e de todos, e miña tamén. Entón, quero dicir, este linguaxe non tan despectivo, tan a donde pretende chegar, pode facer daño, e faino seguro, pero resolver problemas non. Entón, eu creo que debemos intentar, se efectivamente decimos queremos axudar, tamén facer esa atitude, non de axuda, é dicir, non, e ese linguaxe de axuda. E despois prodúcese outra confusión, e é o obxectivo, se o explicou o señor alcalde, era, efectivamente, ter uns orzamentos, e ter os orzamentos de 2020. Comezouse a traballar nesto en decembro de 2019. Eu teño anotado como se foi facendo, non, repito, non é necesario repetir. En decembro de 2019 estábamos traballando nos orzamentos. En febreiro de 2020, os departamentos estaban entregando propostas de orzamento. Tuvemos varias circunstancias que, en fin, que afectaron e que, pero tampouco é o caso, non. En marzo veu o Covid, co cal interrumpiu traballos, pero ao redor de febreiro-marzo, un aspecto importante que era a titular de tesourería e baixa. E entón, a aportación que ela tiña que facer, pois demorouse polas razóns que sexa e justificadamente. Entón, non somos irresponsables. O sea, nós traballamos e nós intentámoslo sacar adiante. Houve unhas circunstancias, unhas situacións económicas que efectivamente que son razonables, que vostede pode dicir pois debíades intentar correxilo, de acordo, pero son razonables, non son de xente irresponsable, non son de xente que non quere resolver os problemas, non é iso. E despois prodúcese outra confusión importante, é que o Estado creo que está ca terceira prórroga dos orzamentos, e ainda estando ca terceira prórroga, está levando adiante unha cantidad de proxectos económicos novos que non ten que ver co orzamento orixinal que tiñan. É dicir, o orzamento, como se dixe, é un proxecto que é modificable. E a súa modificación depende basicamente de tres cousas. De que haxa crédito, de que haxa competencias, iso é importante, porque decir, entregadelle aos comerciantes 1.000 euros. Nós temos competencia para iso. Usted asegurouse de que o Concello de Rianxo ten competencia para facer eso? Sí. Pois eu creo que non, porque iso foi consultado cos servizos do Concello de facer unha entrega directa. Iso non é competencia do Concello, independentemente deso. Iso
Haberá que miralo e haberá que estudialo, pero o facelo non depende de que teñamos ou non orzamentos. Depende de que haxa crédito, de que haxa competencias e de que haxa vontade política. Se hai eses tres elementos, faise, independentemente de que o orzamento sexa prorrogado ou sexa o de 2020. É independente, o sea, todo ese discurso de que porque non temos orzamento de 2020 non se pode atender á xente é totalmente engañoso. E non é certo, ademais. O mesmo pasa co que se está falando da protección social. E é algo importante, decir, nós temos competencias limitadas, pero ademais recursos limitados. Entón, a protección social, as familias que, bueno, pues que os seus rapaces, os seus nenos non puderon ir á escola e que se viron afectados, eso non lle corresponde ao Concello, independentemente de que o Concello teña que axudar, pero non lle corresponde ao Concello. Eso ten que resolver a Xunta e o Estado. As garderías están pechadas, eso non é unha responsabilidade do Concello. E ao estar pechadas e non poder servir a esas familias, non terá que ser o Concello quen o resolva, digo eu. Como tampouco é o Concello quen ten que entregar ordenadores aos nenos. Ou é competencia do Concello a Educación? Non é. A competencia do Concello é manter e limpar as escolas. E ora venlle que, ademais de limpalas, como viña facendo, ten que triplicar o gasto, porque desde a Xunta din que a limpeza hai que facela dunha determinada maneira, pero non acompaña recursos. Non acompaña recursos. E Rianxo en Común esquécese deso. Entón, a ver, todo o que se poda facer, ímolo facer. E con vontade, e para diante. E, co que decía antes, con crédito, con competencias, e asumir as competencias. Eso é un asunto de responsabilidade tamén, e despois ca vontade política que en fin, que teñamos aquí entre todos. Pero eu creo que o importante, e eu acabo de facer un discurso que pode ser duro canto se queira, pero eu en ningún momento lle digo a vostede pois palabras que non veñen a xeito. Dígolle que, en fin, que efectivamente o que lle pido é, se quere axudar, non nos insulte. Se quere axudar, non nos desprecie. Claro, en fin, e despois poñer sobre a mesa que este goberno está traballando e este goberno está intentando resolver os problemas que non son nada fáciles, nin para o Concello de Rianxo, nin para o de Boiro, nin para o de Dodro, nin para a Consellería de Educación, nin para a Xunta, nin para o Estado, nin para ninguén. Nin para ninguén. Nada máis, pedir disculpas ao mellor polo tono elevado da miña voz, pero bueno, en fin, o de antes, o obxectivo de facelos habíao, o obxectivo de facer os de 2021 haino, e imos intentar facelo, e contamos, e esperamos contar, bueno, coa vosa axuda, non? E coa vosa colaboración. Nada máis e moitas gracias. Se alguén quere volver a intervir, abro un segundo turno. Cidadáns non sei se se incorporou, creo que non. Bueno, pois, Rianxo en Común, sí. Sí, moi brevemente para responder a algunhas alusións feitas polo conselleiro de Facenda. Sobre a primeira parte do seu discurso pouco vou engadir, non é a primeira vez que non lo di, nin supoño que será a última. Dende esta cadeira nunca se pretendeu, nin se pretende, nin se pretenderá insultar a quen goberna, en tanto que goberno, pero tampouco en tanto que compañeiros de corporación. Dito o cal, falar de irresponsabilidade política, de falta de capacidade política ou de outros termos semellantes, coido que non é insultar, é facer unha valoración política do que acontece, que pode ser compartida ou non. En todo caso, non se trata de insultos persoais como continuamente, cando intervén en certos debates, pretende poñer sobre nós. Dito isto, que coido que é o de menos hoxe, outra das cuestións nas que normalmente vostede se parapeta
para non atender o que é responsabilidades é na falta de competencias. É verdade que as competencias do Consello son limitadas e cada vez o gasto é máis controlado e é máis apretado. Ahora ben, falaba, por exemplo, de que o Consello carece de competencias en materia de educación, ainda que, bueno, temos unha conselleira de educación con dedicación parcial, pero, ainda carecendo de competencias en educación, a proposta dos dispositivos electrónicos foi unha proposta que saiu dos servizos sociais do goberno municipal, e que aquí foi plantexada en xunta de portavoces e que foi acordada. Unha boa proposta, por certo, que contaba cunha partida orzamentaria adecuada e boa. Falaba tamén que en materia de conciliación as competencias tamén son limitadas porque non é responsabilidade do Consello que as garderías están pechadas. Faltaría máis. Pero a proposta dos bonos para a conciliación foi unha proposta que saiu dos servizos sociais do seu goberno. Unha proposta, ademais, boa e que direi tamén que melloraba unha proposta presentada por Rianxo en Común, porque a presentada por Rianxo en Común era unha proposta moi semellante a dun goberno do BNG, por certo, de Mazaricos, na que nós nos fixábamos porque nos parecía boa. Falado aquí, non era axeitado para o caso de Rianxo, e sí que era axeitado esta proposta de bonos de conciliación que facía servizos sociais do seu goberno. Por tanto, para petarse sempre en que, bueno, en buscar no meu discurso descalificacións persoais nada máis lonxe. E buscar sempre a ausencia de competencias do Consello non é nin serio nin é responsable. Deberíamos estar falando de outras cousas, cos ollos, comparto esa visión, de o antes posible, e se poidera ser tamén xa para o 2020, artellar unha proposta de orzamentos coherente e adaptada á situación, nada máis. Ben, en remato, quería sinalar un par de cousiñas. Unha, as axudas escolares para a adquisición de dispositivos electrónicos van adiante. De feito, se está traballando para duplicar as axudas que había existentes. E se incluían, que foi algo que tamén se falou na xunta de portavoces aludida, e permitirá tamén, evidentemente, falar dos dispositivos electrónicos. Pero creo que non é incompatible con decir de que, de entrada, non é obrigación do Concello diante de outra situación que se poida dar de peche das aulas presenciais. Eu creo que é coherente decir que non é competencia do Concello. O normal sería que houvese un plan B por parte da Xunta e do Estado preparado, un dispositivo para que o que fixemos hai 4 meses non o teñamos que repetir. Entón, por un lado, as axudas escolares permitirán a compra de equipos electrónicos individuais das familias para que os adquiran individualizadamente as familias, ou incluso tamén de algún equipamento, as mascarillas, por exemplo, falábamos tamén da posibilidade de incluir as mascarillas dentro dese lote. Se está traballando para duplicar ou aumentar bastante en prevención de que as peticións de axuda para iniciar o curso este ano sexan superiores. Vaise traballar niso, co orzamento prorrogado, coa posibilidade tamén de unha partida a inicios de ano que poida sufragar as mesmas bases que se poidan presentar xa este mesmo ano. Quero dicir que se está buscando, dentro do orzamento e da decisión do orzamento prorrogado, de manter varios dos compromisos no que atinxe a compra de dispositivos electrónicos. Eu espero que efectivamente existe ese plan B por parte da Xunta que permita que non teñan que adquirir as familias, senón que por varios programas que poida haber se faga fronte ao que pode vir que é unha volta ás clases non presenciais. E creemos que aí non debe ser ou non debería ser o Concello por segunda vez quen adquirira equipos, ata uns 21, 22 equipos para familias, para que puderan ir dunha certa regularidade ás aulas. Agardemos que vayamos aprendidos uns meses e se poida establecer un sistema. Sobre todo porque nós vamos parchear.
nós non vamos ser quen solucione o problema do ensino. Nos parcheamos con 20 e tantas familias, pero é necesario a saber cantos e a partir da realidade educativa que poida surxir que lle teñamos que garantir o acceso á rede, que lle teñamos que garantir o acceso a equipamentos electrónicos para que non haxa uns nenos e nenas prácticamente desaparecidos as primeiras de cambio que poidan deixar de facer as escolas. Como vai pasar tamén co transporte, falou antes tamén unha importante partida que temos que ir reservando dese orzamento prolongado ou de donde sexa para facer frente ás limpezas adicionais e a higienización das escolas hasta en 3 turnos diarios. Nos temos 12 centros que vamos ter que limpar a diario 3 veces. 3 veces. Con un importante aumento do persoal destinado a isto. Até o de agora, nin Estado dixo vou trasladar aos concellos unha partida necesaria para que tade tranquilos que vos lo vamos dar. Nin o Estado, nin a Xunta. Ninguén. Ninguén pronunciou van vir daqui fondos necesarios para que os recursos que tedes que destinar ás familias sexan abondo. Ninguén. Até o de agora. A ver se chega algo. A única que foi a Deputación cos gastos 40 e pico mil euros que nos permitiu facer fronte, sobre todo a compra de mascarillas, higienizantes, elementos de limpeza, etc., etc. Pero que non dá, evidentemente, para soster unha actuación en escolas, colexios e na propia administración ao longo de todo o ano. Segundo, falábamos antes tamén das axudas aos autónomos. Comentei antes que acaba de aparecer, e apareceu hai aproximadamente un mes, apareceu unha posibilidade de o plan Reactiva, similar ao que tiñamos nós previsto para as pequenas empresas do Concello, pero que ten incluso a salvedade de que multiplica por 4 o que nós tiñamos previsto. Se nós tiñamos previsto meter uns 40.000 euros, saense 160.000 euros, mantendo unha chega de aproximadamente 32.000 euros por parte do Concello. E se multiplican por 4 as axudas. Por certo, esas axudas, nas bases, levan unha demanda á Xunta para que nos permita axudar. O sea, levan implícito, e iso o poden comprobar, nas propias bases, sinala, sabemos que non somos competentes, por favor, déanos permiso para introducir esta línea de crédito nas empresas. E así ven, e hai que pedir, xunto a solicitude de adherirnos a ese programa, cousa que faremos en vindeiros plenos, porque, digo, multiplica por 4. Nos falábamos de 40, estamos falando de 162. Falábamos incluso de unha línea de partida hasta de 1.500 euros por empresa e inclúe tamén cousas que nós tamén tiñamos previsto, que é a adquisición de equipos electrónicos, a adquisición de mamparas, a adquisición de elementos de seguridade, con máis cantidade a partir dos 1.500 para as empresas que teñan máis empregados ou que poidan acreditar efectivamente esa baixa de recursos ou esa baixa de diñeiro neste período. É dicir, que o multiplica por 4. Estamos con orzamentos prorrogados, buscaremos a posibilidade de sumarnos a esa actuación. Por lo tanto, sí que hai atención e sí que hai tamén un compromiso, eu digo, e saliu antes do tema do emprego e cifrou cifras de paro que efectivamente foron mellorando no Concello de Rianxo hasta chegar nos datos dos últimos meses ligados ao sector servizos ou ligados á pesca, evidentemente, que son os que fan ás veces subir e os que fan tamén ás veces baixar. E neste caso tocounos que baixara máis no noso Concello que en moitos autos da Rotonda o desemprego. Pero nós, desde a nosa posibilidade, o Concello está contratando líneas de persoal hasta o máximo que é posible. Hasta o máximo que é posible. Temos unha escola Obradoiro que prolongou 2 meses máis o seu traballo e temos unha escola Obradoiro tamén de garantía xuvenil que permitirá 16 contratos novos agora no mes de setembro. É dicir, ademais de ter ao máximo que podemos nos programas da Diputación, nos programas de Aprol Rural da Xunta, nos programas de Risga, vamos a donde podemos buscando que o Concello chegue ao máximo posible de contratacións, limpezas de praias, brigada de limpeza no rural a través do PEL da Diputación, hasta sumar prácticamente unhas 40 persoas máis. Quer dicir, un Concello que ten 100 empregados apenas, case que chega a 50, 60 persoas máis, buscando tamén precisamente sacar. Certo é que, como outros
outras posibilidades, non xenera emprego estable, emprego de calidade que a todos nos gustaría. Pero hasta onde podemos, sí que estamos acudindo a todas cantas liñas de axuda e de subvención hai, buscando iso. Adherirnos ao programa tamén integrado de emprego con Dodro, Rois, Valga, que tamén permite unhas cifras de entrada pois moi importantes de inserción laboral nas empresas desta contorno. Non? É dicir, que hasta onde podemos, con orzamentos prorrogados, queremos buscar que saian o paso de necesidades reais da veciñanza. E queremos acudir. Se cadra algunha liña das que intentamos comprometer, como pode ser ese bono, por outra parte tamén existe un bono concilia por parte da Xunta que tamén ten un resultado até o de agora aínda incerto, ou esa renda de inserción social que tamén ten un resultado polo momento bastante incerto, pois algún queda no tinteiro. Pero hai varias que vamos a acudir esa chamada, as axudas sociais, as axudas da Deputación ou Plan Reactiva, a adquisición dese material para as familias. Mais tamén reservando unha importante cantidade, traballando nunha importante cantidade, que é que de momento a que vamos ter que destinar para a limpeza dos centros educativos. É dicir, iso cos orzamentos prorrogados. Se aparte diso, como decía antes, queremos facer fronte a liberar ao 100% o gasto que temos de atrás do Concello para que os orzamentos que veñan liberados e veñan con cero cargas de atrás e permitan encarar un ano completo de traballo desde as áreas limpo, nas diferentes áreas, con diferentes actuacións, e moitas delas que teñen que ver tamén con servizos sociais e moitas delas que teñen tamén con servizos educativos e de fomento do emprego e de fomento do pequeno comercio. Flaco favor lle faríamos se neste momento non priorizáramos como estamos facendo o pago aos provedores, porque é xusto, porque se lle debe, porque é a nosa primeira tarefa e queremos, antes de que acabe o ano, rematar co gasto que temos. E o estamos facendo, o estamos buscando con liquidez propia do Concello, sin recurrir a ningún tipo de recurso extra que pudera axudar nesta tarefa, senón facelo cos fondos propios, cos ingresos propios municipais, sin recurrir a outra, buscando, efectivamente, que o ano 2020, 2021 neste caso, pois podamos ter desde principios do ano un orzamento que estea liberado das cargas actuais. Nos non nos gustaría, e díxeno antes, a nos encantaríanos estar falando agora dos orzamentos, estar agora aprobando os orzamentos como foi a nosa intención e que traballamos hasta o último minuto buscando cunha proposta para o Concello, buscando iso. Como dixen antes, chegou o momento donde a tarefa facíase imposible. Poderános culpabilizar, acumulastes moito de anos anteriores, esa débeda é grande, sí, efectivamente, pero así como nos culpabilizamos de tela, tamén nos estamos responsabilizando de resolvela. E para nós esa resolución é o que estamos comprometidos estes meses para poder liberar o orzamento e facer tamén traballo en prol das empresas, porque moitas destas facturas que están aquí pendentes son de pequenas empresas do Concello. E creemos que tamén é axudar, diante do escenario de crise, é tamén axudar a pagarlle o que lle deben. Por iso é o compromiso primeiro. En ese compromiso primeiro é onde nos embarcamos. E nese compromiso primeiro é pola decisión que tomamos, triste, dolorosa, políticamente, efectivamente, terrible, de non presentar uns orzamentos, pero creemos responsable, coherente e máis acorde co que debíamos facer, financiar toda a débeda cos provedores do ano anterior e quedar a cero. E levamos meses traballando nesa liña, por eso escollemos no plan de obra non ir a tanta obra para vindeiros anos, porque temos bastantes obras que sacar licitación e darlle estes meses ese traballo tamén a empresas locais, pero tamén destinamos diñeiro a gasto corrente, diñeiro a pago a provedores, e o fixemos no pos do ano anterior, fixémolo no pos adicional deste ano, fixémolo co remanente de tesourería. Queremos deixar en cero, e esa é a tarefa, pagar os provedores primeiro. Entón, por moito que nos doia, e que non sexa rendível sacar unha proposta que pudera ser papel mollado e que volveremos a volver a acumular outra cantidade no ano que ven, preferimos deixar este liberarnos disto, pero sempre coa salvagarda de que determinados proxectos que son importantes e que teñen que ver coas axudas sociais educativas de material, que teñen que ver con dinámicas de emprego, que teñen que ver
con pequeno comercio as deixamos garantidas. E con proxectos do POS para licitar. E con esa idea estamos. E ese vai ser obxecto tamén de discusión tamén, seguramente en puntos que van continuar agora, unha vez finalizado este elemento de debate a petición da oposición. Entón, eu creo que esta é a explicación que se dá, evidentemente non vai ser compartida, evidentemente, pero é a nosa posición e creemos que sí que se deu explicado as razóns para adiar a principios de ano a entrada en vigor duns orzamentos desta volta absolutamente liberados de calqueira carga de anos anteriores que lastrara a execución e o investimento que se pudera facer neses propios orzamentos. E máis nada, un pouco neste punto, e pasaríamos ao seguinte punto xa do orden do día. Perdón, o seguinte punto do orden do día é o incremento do límite global de produtividade no orzamento prorrogado de 2020. Ten a palabra para explicar o concelleiro de Facenda. Este punto foi a Comisión de Facenda e xa se explicou tanto o significado do punto como o contido do punto. O incremento do límite da produtividade refírese ao incremento do crédito disponible necesario para poder pagar as sustitucións aos funcionarios que realizan, que desempeñan funcións superiores non é o contrato, ao posto que teñen, non? Entón, cando un traballador ou un funcionario realiza unha función superior, hai que indemnizarlle. Creo que no complemento, nunha dos complementos, non? Hai que indemnizarlle. O que estaba previsto para 2019 non contemplaba situacións que se están dando agora e por eso é necesario complementar este aspecto do orzamento. Había unha disponibilidade inicial de 4.975 euros. Calcúlase que é necesario incrementar esta cantidade en 10.050 euros para dispoñer dunha cantidade que se estima suficiente de 15.025 euros. A ver, isto está motivado por unha situación singular e excepcional que non estaba prevista. Non é, digamos, unha incoherencia que tiñan os orzamentos de 2019, senón que se produce unha situación singular que leva a que haxa que incrementar esta partida. Nada, na Comisión de Facenda foi explicado e nada, en principio a Comisión de Facenda, no que eu lembro, apoiou a proposta, non, de incrementar o límite de productividade no orzamento hasta 15.025,35 euros. Nada máis, creo que non necesita máis explicación. Moitas gracias. Ten a palabra o voceiro de Rianxo Común. Gracias, alcalde. Perdón. Bueno, como outros temas que trataremos hoxe, sae ou parte da mesma cuestión ou pon de manifesto a mesma cuestión, que é unha certa ou unha mala planificación, ainda que se ven a certo neste caso en concreto, tal como decía o conselleiro de Facenda, non, bueno, cabe matizalo, pois sempre xorden aspectos dificilmente controlables, pero non é a primeira vez. De feito, coido que o ano pasado tamén houve que facer unha cousa semellante. Bueno, insisto, cabe matizar que hai aspectos pouco controlables que poden desbaratar isto, aínda que a diferencia entre o crédito inicial e o importe que se pretende aprobar é moi grande, o cal tamén pon de manifesto unha certa mala planificación. Nos ímonos a ter neste punto, nada máis.
nós estamos de acordo con cando falaba eu antes que no orzamento prorrogado se é necesario o aumento dunha partida que non se contaba no 2019, pero no 2020 vese que é necesario, pois estamos de acordo en que se aumente a cuantía desa partida, nada máis. Que ben. Pola miña parte tamén dicir que é unha medida de remuneración das ausencias ou das suplencias a persoal de superior categoría que foi un acordo que se tivo coa mesa de negociación do Concello, cos sindicatos e o comité de empresa, de que se procedera a esta sustitución e que fosen remuneradas. Evidentemente, aquí surxe, mentres non se cubra, hai un cambio con diñeiro procedente, por outra parte, da liña de productividade que viña, que eran os traballos extraordinarios da Guadalupe, que este ano non se van desenvolver, e que permitirán que, neste caso, a xefatura da Policía Local pois teña, mentras non se cubre da maneira debida, deixarían de ser custes de productividade para ser realmente xa estar dentro integrado na súa nómina, mentras iso non se cubra, pois se acudirá a esta fórmula da productividade para resolver a discrepancia entre o salario que ten e o posto que en realidade se está a ocupar. Entón pasamos á votación, abstencións, votos a favor. Queda aprobado cos votos do BNG, PSOE e PP e a abstención de Rianxo en Común. Digo en alto para que quede gravada o resultado da votación. Temos que intentar acordarnos para que quede, porque hai intervencións que ás veces non recolle a gravadora e é necesario facelo así para que quede constancia na acta do resultado da votación. Ben, pasaríamos ao punto 3, que sería o recoñecemento 8-2020, aprobación por recoñecemento extrajudicial das facturas incluídas na relación H 2020/3. Ten a palabra o voceiro de Facenda. Bueno, este tamén é un asunto que foi explicado na Comisión de Facenda. Eu ali, na Comisión de Facenda, intentei explicar a que correspondía o gasto. Entón, agora repasámolo, a que correspondía. Tamén explicaba cales eran as medidas, primeiro a valoración que facíamos, pero despois as medidas que estimábamos necesarias, bueno, pois para evitar que situacións como estas se repetiran. E despois ali, na propia comisión, se introduciron tamén algunhas suxerencias e algunhas solicitudes de aclaración que, bueno, que foron miradas observadas e, en todo caso, intentarei, bueno, pois, aludir. Efectivamente, este é un recoñecemento extrajudicial de crédito, é dicir, corresponde a un gasto para o cal non había crédito suficiente, pero o que é importante é saber que gasto era, que tipo de gasto foi o que se atendeu ou que tipo de necesidades se atenderon. Entón, hai toda unha relación de facturas, pero esa relación de facturas corresponden a uns programas de traballo do Concello e entón un primeiro, digamos, apartado que foi atendido é o que é o de protección social con 36.600 euros, que isto ten que ver, digamos, a parte na que se gastou principalmente foi fomento de emprego e, en concreto, un obradoiro de emprego. Un obradoiro de emprego que, efectivamente, o crédito para poder atender o gasto todo que seraba o obradoiro, pois non era suficiente. E o Concello e o Goberno
actuando con responsabilidade, intentou mantelo. Esa responsabilidade leva a que despois sexa reparado e que poda ser calificado por alguén de irresponsable. Pero, bueno, o asunto é que se houbéramos actuado de outra maneira, os rapaces teríanse que ir para a casa. Entón, aquí otouse non por irse para a casa, senón por atender o gasto, non? Outro apartado importante é o de servizos públicos básicos, 122.000 euros, do cal o gasto principal, un dos gastos principais, era as escolas, o mantemento das escolas e da gardería. Un deles. Despois tamén hai de mantemento das instalacións culturais, hai mantemento das instalacións deportivas, etc. Pero un aspecto importante era o de unha factura da que se pediu explicacións, que era o pintado do Colexio Castelao, pintado de varias aulas e de outras dependencias do Colexio Castelao, intervencións na gardería, na escola infantil, e intervencións no resto dos centros, non? É unha partida tamén importante. Outra partida importante é o que ten que ver con mantemento de infraestructuras, que sempre se queda corta, pero tamén é unha partida que absorbe unha cantidad de crédito, de gasto, para o que non había crédito suficiente. E despois hai outra parte que é todo o que ten que ver con servizos xerais e con mantemento un pouco das edificacións, contratos, etc. Efectivamente, como se dixo e como se advertiu, claro, estamos tratando de atender gasto básico, e efectivamente, que é gasto básico? E o que nos está indicando é que o Concello ten que incrementar a súa solvencia. Non é un problema solo de xestión económica, é un problema de recursos, de que o Concello ten que dotarse de máis recursos, pero as outras administracións tamén teñen que dotar os concellos de máis recursos. Se non, as dificultades van ser enormes. Non xa para atender programas dos que aquí se falaron, que son, digamos, non entran dentro do que sería o obrigatorio básico, senón que hai dificultades mesmo para atender o básico, non? Porque efectivamente os recursos son limitados e máis que limitados son insuficientes. Quero dicir, isto é un pouco no que se gastou, que como decía na propia comisión, este gasto efectivamente pode ser valorado, é dicir, pode haber alguén que dicía, eu isto mellor non o priorizaría, o que non hai dúda de que se era un gasto justificado e un gasto necesario. Pintar os colexios, as escolas, atender a gardería, o obradoiro de emprego, eso era necesario. Claro, a dificultade desto, que ao non haber crédito naquel momento, non haber crédito, pero ser necesario, claro, isto ten que vir vía recoñecemento de crédito para poder atender a todos os proveedores que serviron e que coa súa disponibilidade axudaron a que os programas e os proxectos se puderan levar adiante. O recoñecemento de crédito, a parte desta xustificación, efectivamente ten unha serie de valoracións en forma de reparos de intervención económica do Concello. E son uns reparos que nós temos obriga de atender. E son reparos que nos están dicindo que hai aspectos que temos que mellorar e que temos que atender. E que temos que correxir, non? E o que trae precisamente o recoñecemento de crédito, que fixemos gasto,
e non había crédito suficiente. Eso non debemos facelo, inda que vai haber situacións de emerxencia, situacións de urxencia, que, bueno, pois haberá que valorar como se vai resolver, non? E despois hai outro reparo que tamén é importante, pero que non ten que ver coa vontade política do Concello, e repárase que hai determinados contratos recurrentes de compra recurrente que deben resolverse a través dun proceso de concurso e licitación. Desde a alcaldía fíxose, bueno, e estáse facendo a proposta de que eses contratos podan salir e podan resolverse. É dicir, por parte do grupo de goberno hai total disponibilidade a que eso se faga a través dun concurso e non é vontade nin desexo do alcalde estar autorizando gasto que sabe perfectamente que despois vai ser reparado. Pero, por outra parte, o alcalde non pode sacar o concurso. Entón, estamos nunha situación un pouco complicada. Pero, bueno, resolverémolo e atenderemos isto que se nos está pedindo. Hai despois outros dous reparos que son puntuais. Un é relativo a unha ampliación de gasto que debía facerse a través de ampliación de contrato, pero por motivos de urxencia que despois o alcalde poderá explicar, non se pudo facer. É o que fai referencia ao museo, bueno, ás obras que se estaban facendo no museo. E despois hai outro reparo que é un gasto que debía facerse en forma de subvención no lugar de en forma de contrato. É un reparo perfectamente correxible e que para o ano que ven pois virá ou debe vir como nos están pedindo os servizos de intervención a través de subvención. Na comisión moi, digamos, con un ánimo de colaborar e moi atinadamente, fíxose reparo concreto a algunhas facturas que, bueno, non reparo, pedíanse explicacións e eu ali xa dicen, e xa insistín, e eu creo que iso é importante, que os servizos de intervención están para aclarar todas as dudas cantas temos. Eses reparos tiñan que ver ca fiscalización de facturas. E debemos lembrar que a fiscalización de facturas faise dende os traballadores e traballadoras que se sirven dese gasto e vai pasando de traballadores, funcionarios dos servizos económicos, etc. É dicir, pasan moitos filtros, o cal non quere dicir que se poda pasar unha factura e que poda haber, digamos, un desasuste. Falábase dunha factura correspondente a gasto de aceite e entón interpretábase que era unha lata que valía casi 100 euros. Claro, leuse mal, eran 4 latas, non era unha, eran 4. Se imos á factura, claro, había que ir á factura. Por eso que hai que pedir, a veces, cando hai cousas que nos chocan, a veces o que hai que pedir é as explicacións, non? E despois había o que falamos antes do pintado do Colexio Castelao, e non detallo, pero non foron só aulas, foron baños, foron porches, foron pasillos, foron intervencións en electricidade, foron intervencións varias. Que pasa? Que o epígrafe recolle só unha parte. Entón, eu entendo, digamos, a preocupación que pode causar. Eu, de todas maneiras, reitero-vos que a interventora, Patricia, como os servizos de intervención, están á vosa disposición para aclarar calquera dúbida. De todas maneiras, eu, como concelleiro de Facenda, miro as facturas e intento miralas, pero eu confío na fiscalidade que se fai por parte, sobre todo, dos traballadores e traballadoras. E, efectivamente, pode haber algún despiste, eu eso non dubido, e algunha cousa que requira observación, pero están, digamos, moi miradas. Entón,
aquelas dúbidas a respecto da corrección desas facturas, digo vos que están, bueno, non me vou entender que estaban correctas, que estaba correctamente justificado o gasto destas facturas. En fin, nada máis, o sea, as facturas corresponden a un gasto que era necesario, que houbo que facer. Outra cousa importante, naquel momento non había crédito, ahora mesmo sí hai crédito, e hai crédito de fondos propios do Concello. É algo importante, é dicir, o Concello ten fondos para poder atender esas facturas. O grupo de goberno comprométese, desde logo, a correxir as observacións que se nos fan, bueno, o que xa fixen, o que xa comentei antes, non reitero, pero sí que nos comprometemos, e hoxe, no pleno de hoxe, saben algunha medida concreta para, digamos, mellorar esta xestión económica. Nada máis, eu reiterar a disponibilidade que houbo por parte dos grupos da oposición en relación con este asunto, e tamén as aclaracións que se pediron, as suxerencias que se pediron. Había tamén algunha suxerencia a respecto de diversificar o gasto, aclarar que eso tamén se pediu explicación, e tamén decir que o gasto está diversificado. O que ocorre que por algunha razón a este recoñecemento de crédito veñen as facturas dun proveedor, as de outros proveedores xa están resoltas. Tamén o alcalde, se pode, quere despois tamén pode aclarar. Pero, claro, este é un recoñecemento de crédito, non veñen as facturas de todo, veñen unhas concretas, e coincide que esas concretas que corresponden a ese proveedor son as que están aquí, pero as de outros proveedores están resoltas e pagadas. Sí que se fai esa diversificación que se pode posiblemente mellorar, pero sí que se intenta adquirir bens e servizos en todos os establecementos. Inténtase, o cal non quere dicir que non se poda mellorar e non se poda correxir. E, en principio, pois nada máis. Como xa comentou antes o alcalde, un dos obxectivos era atender esta débeda a proveedores, e, bueno, e desde o grupo do BNG e desde a Concellalía de Facenda o que se vos prega é efectivamente que se poda atender, e entón o voso apoio positivo a pagarlle aos proveedores por estes servizos e por estes bens que foron para atender esas necesidades que antes falamos. Nada máis e moitas gracias. Voceiro de Rianxo en Común. Grazas, alcalde. O conselleiro de Facenda na súa intervención pon en valor as actuacións levadas a cabo coas, bueno, que representan as facturas que están incluídas na relación a que estamos facendo referencia. Fai ben, é lexítimo, mas non é esa a cuestión de fondo, non? A cuestión de fondo non é que se fixeran unhas actuacións boas como as valora o conselleiro ou que poden ser valoradas doutro xeito. Nin a cuestión de fondo é dicir que esas actuacións que se fixeron teñen que ser pagadas, está claro. A cuestión é por que actuacións que se fixeron no último trimestre, a maioría delas no último trimestre de 2019, a día de hoxe non están pagadas. E non están pagadas pola falta de crédito, mais de quen é a responsabilidade que non haxa crédito asignado a esas facturas que a día de hoxe aínda non se pagaron. Isto ten relación co que falamos ou co que debatimos no primeiro punto do orde do día de hoxe relativo aos orzamentos, porque normalmente cando falamos dos orzamentos, falamos de orzamento, falamos da ausencia deles, como é o caso de hoxe, non estamos tendo un debate teórico ou un debate que sexa alleo ao conxunto da cidadanía de Rianxo, senón que todo o contrario. Non traballar cun orzamento adecuado e actualizado ten moitas consecuencias, como estamos vendo. Ten, por un lado, as consecuencias ás que antes nos referimos relativas á capacidade de poñer en funcionamento aquelas medidas de recuperación económica e social que o noso Consello necesita nestes momentos, mas ten tamén
unhas consecuencias como as que están detalladas nesa relación de facturas, que son que aquelas persoas autónomas e empresas que lle prestan algún servizo ao Concello teñen que agardar ata un ano para poder cobrar polo seu traballo, non? E, ademais, dase esta paradoxa, que non estamos falando de medidas para axudar a estas autónomos ou pequenas empresas. En todo caso, estamos falando de que nun futuro, en todo caso, se poderán afrontar. Hoxe non estamos falando diso. Hoxe estamos falando de que a estes autónomos e pequenas empresas de Rianxo se lle debe, cando menos, porque estou seguro de que a cantidade é moito maior, cando menos, máis de 200.000 euros. Non? É realmente paradóxico. Recuperando as palabras do conselleiro de Facenda, as que antes xa fixen referencia, é fundamental dotarse de uns orzamentos para regular o procedimento de gasto e que isto que estou a relatar non acontece. Pero, ollo, isto non é suficiente. Vostedes teñen demostrado que, aínda cun orzamento recentemente aprobado, acumulan facturas que non estaban orzamentadas e para as que, polo tanto, non existe unha partida de crédito. Por exemplo, aprobaron un orzamento en outubro do ano 2019. Estou convencido de que nos próximos meses traerán a este pleno a proposta de aprobación do recoñecemento extrajudicial de crédito para facerlle frontes a facturas por actuacións do ano 2020. Por tanto, a incoherencia é cando menos chamativa. No que vai de legislatura, xa aprobaron 2 recoñecementos extrajudiciais de crédito, que sumados a este que hoxe tratamos, xunto coas facturas pendentes que se incluíron no orzamento de outubro ao que antes fixen referencia, nos sitúan preto da barreira de 1 millón de euros en facturas non orzamentadas, sen contar as que poida haber do ano 2020. Mentres tanto, a conta xeral do 2018 reflexaba uns 3 millóns de euros sen executar, e tendo en conta que a grandes trazos o orzamento aprobado en outubro é moi semellante ao aprobado en xullo de 2018, é probable que a conta xeral do 2019 reflexe unhas cifras de gasto sen executar semellantes. Unha conta xeral, por certo, que teríamos que ter coñecido antes do 15 de maio de 2020, segundo o establecido na legislación vixente. Esta falta de disciplina orzamentaria, como ten sido definida, pon de manifesto que cada quen no goberno vai gastando mentre sai na caixa, estea ou non orzamentado, e botando por terra os acordos plenarios. Fan, ademais, xogando con lume, incumprindo os requisitos da contratación menor ou excedendo os límites desta. Falta de disciplina orzamentaria e falta de disciplina democrática, habería que dicir tamén. Mas chegados a este punto, e ligado coa miña primeira intervención, cabe preguntarse que fixo o novo goberno para tratar de reconducir o rumbo, ou en que se diferenza a forma de traballar do actual goberno do da legislatura pasada. Na nosa opinión, pouco. Vai alá un ano de legislatura, vostedes auguran uns meses próximos mellores e mostran vontade de reconducir o rumbo, mas fixándonos na experiencia é dificilmente crible. O aumento de membros do goberno, o aumento de dedicacións exclusivas e parciais e o feito de que o actual goberno conte cunha ampla maioría neste pleno non se traduciu nunha maior capacidade de traballo, nin sequera na capacidade de cumprir con máis elemental da xestión municipal como é a elaboración de orzamentos e como antes debatimos. O acordo de goberno entre o BNG e o PSOE non se traduciu, como dixo, nunha capacidade de traballo, traduciuse máis ben nunha carta blanca para que o goberno funcione a golpe de decreto e de recoñecementos extrajudiciais. Repito, levamos 3 no que vai de legislatura e seguramente nos próximos meses teñamos que facer fronte a outro. Sin embargo, non atisbamos que se modificara nin un ápice a maneira de traballar, aínda que continuamente se manifesta a vontade de que se fará. Repítome ou acabo, mellor dito, como acabei a miña primeira intervención. Rectifiquen e asuman as responsabilidades que se lles foron outorgadas. Nada máis. Tal como se reconoceu na Comisión Informativa, o informe de intervención é aplastante. Recurrindo ás palabras, ás verbas que dixo o señor conselleiro de Facenda, esperemos que as ganas de facer as cousas ben vayan por bo camiño e, fundamentalmente, se aprobamos, nós vamos a ser positivos, vamos a aprobar este punto, pero para que a xente que ten débedas co Concello sean reconocidas e pagadas en tempo e hora.
Nos vamos a votar a favor porque queremos que, bueno, os que prestaron o servicio e fixeron, mandaron a factura ao Concello, pois a cobren canto antes. Respecto da disciplina orzamentaria, porque queremos reconducir e ir nesa liña cara á elaboración do orzamento 2021, como se ve no último punto onde se fala dunha modificacións nas bases de execución do orzamento, parecenos que o gasto é verdad que o hai que controlar na medida das posibilidades, que os recoñecementos deberían de ceñirse a cousas estritamente necesarias, ineludibles e inevitables, pero a veces é imposible. Entonces, na medida das posibilidades, por suposto, dende esta parte, pois faremos todo o posible, nada máis. Ben, xa no punto anterior manifestábamos, ou manifestei, o compromiso que hai con que todas estas facturas estean liberadas o antes posible, dai que se traian a este recoñecemento extrajudicial aos que poidan vir, porque, insisto, a decisión política que se tomou foi precisamente de facer que o orzamento do ano 2021 estexa o máis liberado posible destas cargas. Entón, efectivamente, estas cargas existen, estas cargas, ademais, en moitos casos son necesarias, ineludibles, e forman parte tamén do traballo que houbo que desenvolver ao longo do ano, haxa ou non haxa orzamento. É dicir, se alguén pretende que deixemos de actuar en determinadas líneas de traballo porque non exista crédito ou porque non exista tal, non vai por aí, ou polo menos non vai co que eu penso. É dicir, nós temos que intentar manexar no posible as situacións, pero temos tamén que dar servizos hasta onde sexa posible á cidadanía. E moitas destas facturas responden efectivamente a determinadas actuacións que se fixeron cando non había orzamento e houve que metelas nesa liña de traballo. Traballo desenvolvidos antes de que houbera orzamento, facturas presentadas despois de que existira o orzamento de outubro, que se dá o caso nalgúnas destas actuacións. Como tamén saiu na comisión, dicir que este goberno leva traballando moitos anos con toda clase de empresas dun sino, empresas do outro, empresas que teñen militantes dunha formación, que teñen militantes do outro, porque non se mira en ningún caso a cor política da empresa. Só o único que se mira é a vontade da empresa de traballar co Concello. Entón preguntaban, porque me consta que houve algunha alusión a porque había só suministros nunha determinada cousa, hai en todas. Están repartidos os vehículos do Concello, reparten en todas as estacións de servizo do Concello, na que leva este, na que leva aquel, na que leva o demais alá, dunha maneira equitativa e buscando demais que todas as empresas que teñen gasolineira no noso Concello reciban por parte do Concello a atención. E iso pasa con calqueira outra empresa. Evidentemente, hai algunhas que están máis favorables a que poida tardarse máis no pago e hai outras que decidiron non traballar nin con este, nin con outros concellos, é a súa liña política e nós respetámola. Pero de partida vamos a que nos queira suministrar buscando diversificar as compras en diferentes lugares. Pode pasar, e despois tampouco nos debemos laiar, cando sacamos concursos, os concursos son imprevisibles. Vale? Entón, sacamos un concurso para o suministro de papelería e nos gaña unha empresa multinacional. Entón, tampouco quero escoitar voces que din, oigan, que ustedes posibilitaron e fixeron un concurso, ahora non compran no suministrador local. Vale? Eso nos leva tamén ás veces seguir de forma tallante as reglas de contratación menores, porque chegaron ás veces a un absurdo de que hasta para comprar unha goma de borrar hai que pedir 3 presupostos ou para facer unha determinada cousa, e pronto chegaremos a que unha actuación de Milladoiro non a pode facer Milladoiro directamente, senón que hai que pedir 3 presupostos para non darlle a Milladoiro como formación artística singular. Entón, cuidadiño tamén co que ás veces aparecen con estas cousiñas, porque, efectivamente, sacamos a concurso, pero se nos presentan 30 empresas e resulta que o que nos gustaría que foran as empresas locais as que participaran dos concursos de obras e levaran eles o contrato, pois non o gañan.
Vale, entón invocámolo, pero tamén temos que ser conscientes de que pode pasar isto. E entón veremos aquí no pleno como estades pagando os de fora e non facedes os gastos coas empresas de aquí. As cousas teñen doble cara ás veces. E ese é un perigo que se pode correr. Xa digo, non é o caso do suministro, pero pudera pasar que en algún momento tuveramos que sacar o suministro de gasoil, de gasolina, e que o levara unha sola empresa do Concello. Vale? Entón, o sistema que temos actual, que parece que non gusta, de repartir entre todas, pois igual é o que hai que adquirir. E temos que comprometernos e só podemos usar un determinado surtidor, ou un determinado fornecedor de material, ou unha determinada empresa que é a que nos suministra isto, ou unha determinada empresa que é a que nos cambia luminarias, e que ademais incluso pode ser de fora. Entón, con cuidado, porque ás veces intentar tamén favorecer o empresariado local coas compras, pois tamén ten o seu reflexo nos reparos que se dan de algunhas das facturas, precisamente levados da vontade de que estea diverso o gasto, de que poida beneficiar a bastantes empresas locais, ten a súa contrapartida. E se pode dar esa paradoxa de que ao final os concursos o leven empresas de fora, porque o que sí que non se pode nun concurso público poñerlle cancelas a que poida vir unha empresa de calqueira lado do país ou de fora do país a participar dese concurso e que se leve a contrata. E logo, pois veremos como se laian ou nos laiamos por non favorecer esa compra no comercio local. E iso tamén pode pasar. En todo caso, xa digo, saliron aquí varias intervencións e algunha delas falando da necesidade de ter o orzamento e telo actualizado, pois efectivamente, esa foi a razón principal de que fora un orzamento actualizado e real o que nos levara a un escenario donde poidamos destinar, se poñemos 1.000 euros, son 1.000 euros íntegros para desenvolvemento ou 100.000 euros íntegros para determinado gasto e non que vaya lastrado porque temos uns recoñecementos extrajudiciais do pasado que lastran o orzamento que se presentaba. Esa foi a explicación que intentamos defender no apartado anterior e que se sigue justificando neste, que era un pouco tamén a nosa intención, de que cando faláramos de priorizar o recoñecemento extrajudicial e os gastos pendentes, saíra tamén o debate de por que aparcábamos os orzamentos, por que íamos a un escenario de orzamentos prorrogados e pasábamos a, sobre todo, priorizar a que quen fixe o traballo leve o seu, porque é de xustiza, porque é o que debe ser. E como debe ser, é polo que tamén presentamos, porque debe ser que se pague a todos eles antes de iniciar un camiño de máis, por así decilo, máis cerrazón a hora de facer o gasto, que é o que ven no seguinte punto da orden do día, e tamén é o que se pretende presentando os orzamentos ao comenzo de ano que non teña a carga que leva destas cantidades que se están presentando os recoñecementos extrajudiciais. Entón, ese é un pouco o asunto de por que este tema e por que pois, tamén entrar a debatir o punto que sigue das medidas de base de execución para facelas endurecer a posibilidade que podamos ter os diferentes departamentos de facer un gasto que non estea estritamente necesario ou que non teña o carácter de urxente que deben ter estas facturas. Pasado isto, sometemos a votación, votos en contra, abstencións, dúas de Rianxo en común, votos a favor, PSOE, Partido Popular e Bloque Nacionalista Galego. Pasamos ao seguinte punto do orde do día, que é a modificación das bases de execución no relativo ao procedimento de execución de gasto, propostas de gasto e tramitación de facturas. Ten a palabra o conselleiro de Facenda. Ao xeito de concretar de xeito pormenorizado como se debe executar o gasto, non?
e establecer os pasos que hai que dar para facer o gasto. Eso está na base, creo que é 14, 14A e 14B, que comentouse dun xeito un pouco máis pormenorizado na propia comisión, pero vamos, o que busca sobre todo é garantir que cando se compromete un gasto hai certificación de crédito. Básicamente ese é o plantexamento. E isto faise por dúas vías. Faise por vía de que cando o responsable ou a persoa responsable política encarga ese gasto, ou o responsable do departamento encarga ese gasto, saiba que ten que seguir uns procedementos. Pero a vez tamén que as empresas proveedoras tamén saiban cal é o procedemento para aceptar e para tramitar adecuadamente as súas facturas. O sea que é un procedemento que está, de alguna maneira, implicando nesta mellora da xestión do gasto a todos, a responsables políticos, a responsables de departamentos, pero tamén ás empresas proveedoras, non? Explicándolle un pouco cal é o procedimento, explicándolle non, porque isto, ao ser a modificación de bases de execución, é norma con validez de lei, claro, é unha norma da que nos surtimos. Entón, vai na liña de mellorar a xestión económica ao xeito de que, pois, as facturas que estén ou que podan estar sin crédito respondan ao propio criterio que se establece nas bases, que son aquelas facturas que responden a un criterio de emerxencia ou de urxencia. E nada máis, eu creo que está bastante explicado, foi bastante falado, e nada máis, en fin, os dous grupos de goberno propoñémolo á corporación para a súa aprobación. Penso que na Comisión de Facenda todos o apoiáchedes, e nada máis, unha vez aprobado, isto vai ser norma e imos desde todos facer o esforzo para que se cumple e se execute, non? Nada máis e moitas gracias. Ten a palabra o voceiro de Rianxo en Común. Grazas, alcalde. Nada, simplemente me remito ás intervencións anteriores ao que xa dixemos e nos ímonos a abster. A nos parece-nos importante esta modificación, puntualización do procedemento nas bases de execución, porque así teremos uns mecanismos que aplicar en base aos cales se facerá o gasto ou non, ou no caso de que o gasto sea necesario e non este contemplado en ninguna partida do orzamento dese exercicio, pois podas prescindir de algo que sí teñas contemplado e decidas facer en vez dun gasto ou outro. Creo que iso é ir cara á disciplina orzamentaria e intentar adaptar o gasto aos recursos cos que contamos, nada máis. Abstención de Rianxo en Común. Votos a favor? Votos a favor de PP, PSOE e BNG. Pasamos ao último punto do orde do día de hoxe, que é a modificación do réxime económico de asistencia a órganos colexiados. Ten a palabra o voceiro de Facenda. Vale, gracias. Isto tamén xa foi explicado na propia Comisión de Facenda e ten tamén en parte que ver cos orzamentos prorrogados. Os orzamentos prorrogados obrigan a que determinadas partidas, como vimos antes, no caso de produtividade, pois que haxa que incrementalas. Outras, simplemente por non disponibilidade de crédito, non se poden incrementar, e o que nos parece coherente é que a partida que corresponde aos gastos de asistencia a gastos de asistencia a reunións do goberno, pois tampouco se amplíe. No que era
o pleno organizativo contemplábase que os membros da Comisión da Xunta de Goberno puderan ser indemnizados por todas as reunións ás que asisten, sesas reunións de Xunta de Goberno, sesan plenos, sesan comisións. Eso corríxese no sentido de que os membros da Xunta de Goberno non van a cobrar a indemnización de pleno, tampouco van cobrar a indemnización das comisións e só van cobrar a indemnización que corresponde á Xunta de Goberno. E, bueno, o sentido é o que decía antes, de que, bueno, contribuir un pouco nesta necesidade tamén de austeridade no gasto e nada máis, e tamén de coherencia con que se non se poden incrementar outros programas e outras partidas, parece razonable e ademais justificado que esta tampouco se incremente. Nada máis. Moitas gracias. Voceiro de Rianxo en Común. Grazas, alcalde. Neste punto compartimos a reflexión feita polo conselleiro de Facenda, igual que antes dicía que determinadas actuacións ou determinadas formas de facer son irresponsables políticamente e carecen de coherencia política. Neste caso, a proposta é coherente, como dixo o conselleiro, e tamén nos parece responsable. Por tanto, imos votar a favor. Nada máis. Partido Popular. Nós tamén apoiamos a proposta. De acordo, pois, visto un pouco o sentido do voto, votos a favor, apróbase por unanimidade. Rematou.